Seguimos vendo as diferentes posibilidades da ferramenta superior, da barra de ferramenta superior. Aquí temos unha icona que é para o Smart Document Camera, pero eso é se temos esa cámara mercada conectada ao noso Smart, que non é o caso, por tanto non podemos empregala. O que si poderemos empregar inserir unha táboa na que escolleremos o número de filas e columnas, e aquí nos aparece, como sempre, podemos facelo máis grande, máis pequeno, podemos tamén facer as posibilidades de engadir unha sombra, bueno, etc. Xa veremos estas posibilidades noutro momento. Desfago. Aquí temos a icona de seleccionar, coa cal poderemos seleccionar diferentes obxectos, poderemos marcar sobre unha cela en concreto, etc. Se o que quero pintar, escollo o rotulador e defino que tipo de grosor e cor é a que quero. Neste caso unha liña pois discontinua, en estes casos é unha liña continua. Podría definir cada unha destas liñas, o grosor, o estilo, o inicio que teña e o fin que teña, igual que a cor. Vale. Pois eso para cada un dos diferentes tipos de rotuladores. Podería definir, como explicaba antes, o grosor e a cor. Bien. Máis posibilidades que teño aquí é a do bolígrafo ou rotulador creativo, nos que podo escoller entre diferentes opcións, crear os smileys estes, crear con debuxar con estrelas, etc. No caso de que queira borrar todo isto, tan doado como coller e ir borrando o que me interesa, ou, senón, unha opción que é moi doada e rápida. Se eu engado esta opción que temos aquí, que é borrar tinta, vou a levar para aquí, ao lado de borrador, doulle e vemos que me borrou toda a tinta que escribimos. Por tanto, é unha opción doada e rápida. Recomendo ter esta icona aquí, ter ao lado de borrador. Máis posibilidades, pois son flechas de diferentes tipos, incluso cores. Aquí as temos, diferentes delas, etc. Vou a facer outra vez, que é moi práctico. En este caso, como estas barras non son tinta, como era neste caso, non se me borran. Tería que seleccionalas e irlas eliminando, ou ben seleccionalas e agora sí, darle a eliminar. Aí está. Aquí temos esta ferramenta, esta icona que é de formas, nas que poderíamos seleccionar a forma que vamos a empregar, como un cadrado, formas destas, de corazón, de aprobación ou de incorrecto, bocadillos, etc. Ao lado desta icona deberíamos, que me parece bastante práctico, personalizala e escoller estas dúas posibilidades. Por un lado, a ver se atopamos, esta rotulador de recoñecemento de formas, vou levar para aquí, e outra que me parece moi interesante ter, a ver se atopo, aquí está, polígonos regulares, e o levo aquí ao lado tamén. Listo. Bien, esta ferramenta de polígonos irregulares escollo eu pois o número de vértices que teña, 9, 10, 11, 15, etc.
entonces estando dado como escoller decidir o tamaño que queremos para él. Vamos a poner otro más aquí, 5. Alá, así. Outra ferramenta que pode ser bastante práctica é o rotulador de recoñecemento de formas, de maneira que se eu fago unha forma aproximada, neste caso un triángulo aquí, pois ele automáticamente recoñece que quería facer un triángulo. Aí está. Se debuxo unha circunferencia, pois o mesmo. A miña circunferencia pois é máis ou menos aproximada, e el xa faima perfecta. O mesmo para un cadrado, un rectángulo, etc. Volver para baixo, así. Bueno, pues aquí vemos as diferentes formas. Este bolígrafo, este rotulador máxico xa o coñecíamos, posto que temos falado del na ferramenta da barra flotante. Podríamos personalizalo, aquí poderíamos engadilo. Rotulador máxico é un rotulador que ti podes debuxar, pero ao cabo dun rato desvanece, vaise desvanecer. Dentro de uns segundiños veremos como vai desaparecendo e vai esmorecendo. Aí está. Esta ferramenta é para recheo. Se non seleccionamos unha das formas, neste caso pois este rectángulo, e doulle a recheo, ábreseme directamente as diferentes posibilidades de como quero este obxecto. Se quero que teña un recheo sólido, e doulle aquí e xa me aparece. Volto a darlle, podo decidir a transparencia, que sexa moi transparente ou totalmente denso, doulle e así me aparece. Que pasa? Que eu creo que é moito máis práctico seleccionar a figura que nos queremos cambiar de cor e darlle directamente aquí. Por que? Pois porque se eu voulle dando a cor, vaime aparecendo directamente a cor sobre a figura, sin ter que ir constantemente a darlle ao boteciño de recheo. Por tanto, como vemos, podo seleccionar aquí que sexa máis denso ou menos denso, que sexa un color degradado, é dicir, pois que parta de laranxa e acabe en verde, aquí o temos. Ademais que este degradado sexa pois horizontal, vertical, diagonal, etc. Tamén podo escoller que teña un entramado, por exemplo, neste caso este entramado, e a cor do fondo, pois tamén escollera verde con entramado. E tamén decidir a cor do entramado. Pois quero a rosa. Aceptar. Aquí o vemos. Tamén poderíamos escoller pois un recheo de imaxen. Seleccionaríamos unha imaxen que tiveramos no noso ordenador. Vou a darlle aquí, por exemplo, pois vamos a seleccionar esta imaxen da atmosfera. Doulle e aquí me apareceu como este pentágono é máis cativo, a imaxe máis pequena, pero se agrando o vería a imaxe que teño por embaixo. Aquí está. No caso de que fora a imaxe máis pequena, pois a imaxe repetiríase como se foran teselas dun mosaico ata completar pois a forma. Aquí o deixo. Vale. Máis posibilidades que teño aquí nesta ferramenta superior é a de texto. Podo escoller o tipo de letra e agora aquí pois seleccionar o tipo de letra outra vez, por exemplo esta, o tipo de fonte, se a queremos negrita ou no, cursiva, subrayado, cor. Si non me gusta a cor, subrayo e cambio. Aquí a
temos, ou para negro e cursiva, por exemplo, negrita, aquí temos. Perdón. Esta icona é para as propiedades de cada unha das figuras que temos. Doy aquí e me sai directamente as propiedades, é dicir, o que fixemos antes, cambiarlle a cor, transparencia, degradados, etc. Bueno, esta barra que temos aquí superior podo facela mover para arriba e abaixo. Aquí está, dándolle aquí, arriba e abaixo. Igual que esta lateral que teño aquí, se lle dou, podo mover a dereita ou esquerda. Aquí estamos. A mí personalmente me gusta máis esquerda e arriba, pero eso é opción personal. Vou a moverme ata a seguinte, vale? Se quixéramos nos aquí esta barra de ferramentas, poderíamos personalizala. Que fixen? Cliquei co botón dereito e apareceme todas estas posibilidades. Se quero engadir algunha máis, é tan doada como, por exemplo, esta de gráficas, que está ben para matemáticas, clico co botón esquerdo e arrastro ata levalo ata aquí. O mesmo no caso de que non quixera algunha destas, como por exemplo o caso do Smart Document Camera, posto que non a teño, levo, arrastro, xa non aparece aquí, non ocupa un espacio, sino que o temos aquí na barra de ferramentas personalizable, pero sen poderla ver. Outra que pode estar interesante é a aliñación. Vamos a aliñación, a hora de colocar obxetos, e a de polígonos irregulares tal vez. Vale, listo. Esta ferramenta que temos aquí son ferramentas de medición. Podes coller un compás. Este compás podo seleccionar para que lado quero o bolígrafo, dereita ou esquerda. Podo marcar e movelo dereita a esquerda, e se premo, repito, sobre o brazo que leva o lápiz, podo desplazalo máis ou menos, indicándome aquí o ángulo que estou aplicando ao compás. Ben, unha vez que decidín o ángulo, por exemplo, quero marcar o redondel sobre Ares, aquí está, o levo a onde me interesa, que aquí, fago este un pouco máis grande, aí está. Entonces agora, se doulle o lápiz, é dicir, cliquei sobre o lápiz e movo este ao redor, o desplazo, facendo un círculo. Por tanto, é un compás que me permite facer círculos ali onde queira, cambiar o tamaño, etc. Esta ferramenta nos permite facer polígonos irregulares, no que irei marcando os puntos ata